Primeiro, que o de Lusame insta a Xunta de Galicia a promover a formación continua necesaria para o persoal municipal no ámbito das mesas de coordinación interinstitucional. E como ben saben, aquí está constituída o primeiro da nación promover encontros de traballo entre o departamento competente en materia de igualdade e as entidades locais dirixidos a intercambiar boas prácticas en colaboración coa Federación Galega de Municipios e Provincias. Elaborar un estudio de estrategia de coordinación contra a violencia de xénero para o ámbito local. Segundo, o Concello de Lousame insta ao Ministerio de Igualdade para que solicite a FEN o cumprimento da medida do Pacto de Estado contra a violencia de xénero que sinala. Elaborar por parte da Federación Española de Municipios e Provincias un estudo xurídico sobre as reformas que deberían implantarse no ámbito das ordenanzas municipais para acabar coa tolerancia e a permisividade cara a publicidade de servicios sexuais que facilitan actuacións delictivas. Terceiro, o Concello de Lousame dialogará, traballará co asociacionismo e feminismo local de referencia para dar conta das súas demandas e non caer en debates xenéricos. Estamos a facer de principio, se hai alguna que desconectamos, infórmenos. Cuarto, demandar da Xunta de Galicia o incremento dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia de xénero do proxecto de orzamentos de 2022 de forma que se sitúen como mínimo no 1% do total e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento da Lei 11/2007 do 27 de xuño galega para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero, como por exemplo no ámbito da atención psicolóxica garantida desde a atención primaria. Quinto, demandar da Xunta de Galicia o reforzo e ampliación da rede de centros de información ás mulleres para garantir a cobertura do conxunto do territorio, especialmente aquelas comarcas que actualmente carecen deste servizo, así como a dotación dos medios humanos e materiais necesarios para reforzar o cargo de persoal daqueles que asumen unha maior carga de traballo. Para tal fin, a Xunta de Galicia elaborará e remitirá á Cámara Galega e á FEGAN antes de finalizar o presente ano un plan específico debidamente orzado e coa correspondente planificación temporal para leválo a cabo. Votos a favor? Punto número 5 está na parte de control da acción de conta das resolucións da alcaldía da 507/2021 a 671/2021. Punto número 6, acción de conta do PMP do terceiro trimestre de 2021, que estamos en 32,73. Esta vez está un pouco máis alto porque había facturas de 413 que, como vino, se foron pagando con modificacións e iso fixo que non é porque non se estén pagando as que chegaron recentemente, algúns se pagaron en días, pero ao pagar esas que estaban aí e que se foron pagando según foi aparecendo e facendo modificacións, fixo que salía esta cifra, pero que se corrixirá, bueno, estou segura, na próxima PMP que traíamos sobre. O punto número 7, da acción de conta da modificación do plan estratégico de subvencións. O punto número 8, inclusión se procede de mocións por razón de urxencia. Saben que comentei outro día na comisión informativa. De feito, ni siquiera aquel día se pudo porque estábamos no último día de exposición pública e por iso non daba tempo a traerlo antes, pero non debemos esperar porque estamos xa cerca do final do ano e retrasar os pagamentos non estaría ben. Un punto é o de incluir esas facturas como modificación e outra é eliminar facturas que están aí de fai 10 anos e que hai que eliminarlas. Había que facer unha depuración xa fai moitos anos e canto antes vayamos facendo, que non sei se toda agora a que se aborda por completo, creo que sí. Sí, vale. Entón, son eses dos puntos. Antes vamos a votar a urxencia e despois pasamos a lelas. Votos a favor da urxencia? Ben.
como non teña esta documentación se enviou hoxe por a tarde, non sei se non é esta, pero esa que está, é a seguinte. Sí, justamente, sí. Ben, aí ven a relación, como poden ver, unha serie de gastos que non estaban orzados e cuxa notación é necesaria. Son gastos do capítulo 2 para a aprobación das facturas que se relacionan aí por 8.888,84. Das bolsas de vinculación correspondientes, que son a 9.2 e 1.2, non hai crédito suficiente para a asunción dos anteriores gastos, por lo que é necesario dotar de crédito nas seguintes aplicacións que tamén aí se relacionan por os importes indicados. Nunha 1.815 euros, noutra 1.897, noutra 2.356,05, noutra 2.820,75, ata un total do que antes mencionei. Os acordos, as baixas xa ven a aplicación nas que están, é que, para non ler todo, porque é como todas as veces que facemos este tipo de trámite. Os acordos son aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos número 48/2021 coa modalidade de transferencia de créditos entre aplicacións orzamentarias de diferente área de gasto de acordo ao seguinte detalle. Está aí a relación, a que antes mencionei, e tamén están as baixas das aplicacións por a mesma cantidade. Segundo, aprobar a tramitación urxente da modificación orzamentaria na aplicación do artigo 33 da Lei 39/2015 do 1 de outubro de procedimento administrativo común das administracións públicas. Terceiro, expoñer o expediente público previo anuncio no BOE durante 8 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinar e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Cuarto, se transcorrido o prazo non se presentasen alegacións, considerarase aprobado definitivamente este acordo. Intervencións. Votos a favor. Abstencións. O segundo é as facturas que ven as que dicía que levamos. Está aí a data do 2012, 2015, que están escritas, pero que hai que facer un trámite para poder escribilas. Se fixo ese trámite, se publicaron, se deu o tempo de información pública para que pudesen legar, se consideraban pertinente, se publicou o tabuleiro, se publicou o BOE, e agora o que traemos ao pleno é acordar o seguinte: declarar a prescripción do dereito ao recoñecemento e liquidación das seguintes facturas polo transcurso do prazo de 4 anos sin exercitarse dereito algún por parte dos titulares a exixir o seu recoñecemento e, en unidade de acto, aprobar o correspondente expediente de prescripción por un importe total de 4.259,08 euros, según o detalle que aí se expone. Están as primeras facturas, que son 7, por o importe que acabo de mencionar. Segundo, declarar extinguidas as deudas e conceder a súa correspondente baixa na contabilidade municipal, na conta 430, acredores por operacións pendentes de aplicar o orzamento. E terceiro, notificar aos interesados a declaración de prescripción e, polo tanto, a extinción das débedas, co réxime de recursos aplicados. Intervencións. Votos a favor. Abstencións. Ben, hai algunha moción máis profunda e urxente? Sí, teño dúas. Unha é sobre unha comunidade. Sobre unha comunidade é o Concello de Lousán, non? Sí. Concello de que vai, leo ya. Resuma para que nos podamos votar. É moi fácil. Vemos como nos últimos días se votaron nos orzamentos do Estado español. Vimos como ali as forzas, por unha enmenda que presentou este portavoz a través
a través do diputado que temos no BNG en Madrid, vemos que os resultados desas enmendas foron que se votou a favor o Partido Popular a adquisición dunha volteadora para a planta de Serbia valorada en medio millón de euros, entre outros partidos que votaron a favor. Entón, esa mesma enmenda, na final esta enmenda non pudo ser pasada porque non obtivo a maioría positiva, pero esta mesma enmenda vai se presentar nos orzamentos da Xunta. Entón, teremos un pequeno acordo para instar aos distintos grupos da Corporación do Parlamento para que apoien a emenda do BNG para a adquisición da volteadora da Plaza de Serbia. Tamén dicirle que esta moción presentouse no Concello de Muros, saleu positiva, presentouse no Concello de Noia, tamén saleu positiva. Entón, non sei a que sean nos hogares, estamos en contra da planta, non estamos. Entón, o que queremos dentro do BNG... Ata agora estuvo ben, o sea, a exposición. Non estou dicindo por vostede. Por ninguén de nós, supoño. Ninguén está... De nós me refiro dos aquí presentes. Entón, o que quere esta moción é que a Xunta trae investimento para a planta de Serbia. Punto. Non ten máis partidismo. Entón, se quere votar a urxencia... Sí, vamos a votar a urxencia, logo na miña exposición e direi tamén o que vostede xa sabe e polo que estamos esperando é que nese sentido non se fai nada por parte de ninguén. O sea, eu quería traer unha documentación que a vou a traer aquí e vamos a aprobar conxuntamente. Ese é o problema que temos agora mesmo. Porque, eu explico dentro de un momento, voto para o urxencia. E votamos a urxencia a favor porque todo que sexan recursos para que poidan facer o seu traballo os traballadores, que neste caso a volteadora que fai ser unha axuda para o desenrolo da actividade da empresa, pero bueno, despois as cousas se terxiversan e nós non queremos terxiversacións, todo o que sexa mellorar, ben, pero despois puntualizarei que estamos empezando xustamente ao revés, pero bueno, eso pasa moitas veces. Expoño, por favor. Durante estes días estánse a debater no seno do Parlamento do Estado Español os orzamentos xerais do Estado para o vindeiro ano 2022, que refletirán os investimentos que se levarán a cabo por parte do Goberno Central. En este proceso, dende o Bloque Nacionalista Galego, levamos ao debate unha emenda a estes orzamentos que atinxen directamente a Mancomunidade de Concello Serra do Barbanza, da cal o Concello de Lousame, forma parte. Consiste, porque presentamos en todos os concellos, por eso pongo aquí... Consiste na adquisición de unha máquina volteadora para a planta de Serbia, necesaria para unha óptima elaboración e estabilización do compost producido no complexo medioambiental da mancomunidade. A adquisición desta maquinaria permitirá mellorar considerablemente os niveis de reciclaxe de materia orgánica, axudando así a acadar os objetivos marcados na Estrategia Europea de cara ao ano 2030. Os objetivos marcados pola Unión Europea para o 2020 situaban no 50% a taxa de reciclaxe e compostaxe de residuos sólidos urbanos no ámbito municipal. Mais, a taxa en Galiza sitúase por debaixo do 20%, moi lonxe de cumprir coas indicacións marcadas dentro de Bruselas. Fronte a esta situación, é indispensable fortalecer a Mancomunidade de Serra do Barbanza e dotar dos medios precisos para permitir que poida seguir desenrolando a súa función, así como mellorar as tasas que se acadan. Fronte a outros modelos que incumpren reiteradamente as recomendacións feitas pola Comisión Europea neste senso. Pese a isto, temos que lamentar que dita emenda fose rexeitada durante o debate dos orzamentos e a axuda económica do Estado non chegará durante o ano 2022. Mais, durante as vindeiras semanas terán lugar o debate dos orzamentos xerais da Xunta, na que será presentada esta mesma emenda, pois a necesidade de investimento sigue presente. O compromiso coa habilidade do complexo medioambiental Serra do Barbanza e cos máis de 150 persoas que ali traballan debe ser claro e contundente, como se aprobou no seu momento por este pleno municipal. Por tanto, o exposto propoñemos para o seu debate a aprobación se procede o seguinte acordo. 1. Instar os distintos grupos con representación no Parlamento de Galiza a apoiar a emenda presentada aos orzamentos 2022 da Xunta de Galicia, que recolle investimento para unha volteadora para a esterilización e elaboración de compost para a Mancomunidade de Concellos Serra do Barbanza. Vamos a distinguir xa a base deste concello.
Aquí ninguén, fago o que comentamos moitas veces e tivemos a reunións deste tipo, ninguén está en contra dos traballadores. O tema dos traballadores é un tema, o tema da planta e o contrato da planta é outro. Non vin a ninguén preocupado cando se... E non quero entrar aí, para comprar unha volteadura para unha empresa que a mellor tiña que haber comprado por parte da empresa. Non vin a ninguén, a ningún grupo preocupado polos intereses colectivos de todos os concellos que formamos parte da mancomunidade cando se tuvo que asumir a compra dos camións porque se fora un concello e se fixo o que se fixo naquele momento que non o vou nin a nomear aquí. Despois de haber adxudicado o contrato, non viña a ninguén preocupado neste senso, ninguén preocupado. Non é que non se teña información porque se dixo, e se comentou, e se volveu a comentar, e cada vez que me preguntan eu vou a explicar. Son temas que se mezclan porque o totum revolutum favorece a desinformación e a veces parece que no mundo actual é o que interesa, que haxa moita xente desinformada, vamos a onde nos leven, non. Hai que ter toda a información, e ainda tendo todo nos podemos equivocar. Entón son temas moi diferentes. Todos estamos cos traballadores, con todos os traballadores que poden perder o risco de traballo, sexa na planta, sexa en calquer outro campo. Despois, fala de compos. Que compos? Me pregunto, que compos? Para voltear, que compos? Deixo aí como unha interrogación retórica que quere dicir que non espero ter resposta, pero para que reflexionemos todos, que compos? Pois vamos a decirle que se gaste en cartos públicos para voltear compos. Deixemos o... Quero resaltar esta pregunta, preguntémonos, que compos? Que é unha das partes tamén do contrato, elaboración de compos. Que regula as condicións para ser empregado. Máis puntos que vostede pon sobre a mesa que eu puxen outro día nunha comisión informativa que foi dirixido justamente un dos temas que se traía esa comisión informativa foi ese, e falamos aquí todos, e eu asumí un compromiso de facer unha carta para dirixir a quen eleva a presidencia da mancomunidade para que convoque unha reunión na que se pediría o que vai exposto e é o seguinte, aquí chegou unha información do Ministerio, chegou as normas europeas dicindo certas cousas que tamén lle dixen que estaban, lles paso, é que non sei se lles cheguei a pasar, eu creo que sí, donde se nos di que hai que cumplir uns parámetros que a relación, bueno, a nos non chegaron eso, o primeiro que quero saber, por parte, é que me encantaría que incluíra, que houvese pedido eso, xa que fixo ese traballo, ese esforzo, que houvese pedido o que queríamos pedir aquí todos, que era que se pronuncien, por favor, si é viable o proxecto que nós temos aquí, porque é o primeiro que temos que saber para facer e encargar ningún proxecto de futuro. Vale, segundo, si é viable, se din que cumplimos e non temos que pagar ese recargo que din, saber si temos donde implantar, donde ampliar a planta. Por que? Pois porque a mesma empresa recoñece que lle queda para un ano e algo de espazo para depositar o lixo, residuos sólidos urbanos. Entón, eso é o que eu teño. Se vostede ten outra información, traslade a mí o que me trasladaron todas as reunións as que foron, é a que vostede pode pedir, igual que pedín eu a reunión, outros alcaldes, e técnicos, e incluso traballadores, pois pode pedir vostede tamén a reunión e que lles informen directamente. Eses datos están aí, son oficiais, se mandan por parte da empresa a administración autonómica, se teñen, se avalían, se di por escrito que non hai capacidade para seguir máis que un tempo limitado. Entón, temos onde implantar? Si temos, a que concellos van a ser todos os de pleno dereito? Bueno, xa sei que está facendo tamén vostedes elaborar en outros concellos de parte, para saber que concellos se van a adherir de pleno dereito, porque se facemos un proxecto novo, terán que ser todos os concellos de pleno dereito. Claro, esa é a pescada que se morde o rabo, porque un concello que queira entrar quererá saber todo isto que estamos demandando. É viable? E cales son os custos?
queran saber todo eso. Porque temos, hai proxectos que se poden presentar a Europa, como algún membro de outro grupo me manifestou esa inquietude, e eu comparto, pero temos que saber antes todos esos datos que son necesarios, e creo que para eso debe facerse desde a comunidade o pedirnos a todos os concellos, primeiro ao Ministerio que se pronuncie sobre o tema, a todos os que teñen que pronunciarse, aclarándonos eso, incluso eu, que faga o Ministerio, e que nos digan si eso que nos ponen nese escrito de que incumplimos, que o aclaren. Non tenes escrito vostede? Non, é que Se eu paso eu, tampouco que non comparto o Ministerio. non é que non comparta, entendémolo de distinta forma, vostede máis eu o escrito do Miteco. Vostede entende os puntos do Miteco dunha forma e os puntos do Miteco. Mire, vou dicir, si, para que o Ministerio refírese de Transición Ecolóxica. Eu non me interpreto solamente eu. Neste Concello pois tamén hai técnicos, o leemos. Os demais partidos tamén temos técnicos, Pero eu non falo de partidos. Eu non falo de No, partidos, pero eu falo dunha administración... Bueno, Non, pero que, por favor, non confundo os temas porque é grave. Eu non estou falando de ningún partido político. Eu estou falando dunha administración pública, local. Vale? E falo deses técnicos, non falo un técnico de parte. Entonces, leemos esa documentación. Que quere decir vostede que os técnicos do Concello de Lousame son técnicos de parte? Non estou dicindo que os concellos de Lousame sean de parte. Estou dicindo que nós, que os nosos técnicos non entendemos da mesma forma. Igual que os técnicos, que a técnica da planta da comunidade tampouco entende da mesma forma que os con vostedes. Perdón, a técnica da planta non é a técnica da mancomunidade. Outra confusión grave. É unha técnica dunha empresa privada que está gestionando eso e que o mellor tiña que comprar o balteador. E outras cousas que non vou entrar, se dicen que non vamos a entrar aí. Pero se quer información, eu dei, porque me encarguei de reunirse, eu dixe, durante o meu mandato toda a documentación no arquivo, que hai que recabar a destes anos tamén e volver a traer para onde ten que estar, para poder leerse todos os informes, o que pasou, paso a paso. Terían que estarse preguntando que pasa cos terreos que ocupa a planta, que no contrato di que teñen que entregar ao final da concesión, para poder facer un proxecto sobre algo que sexa da mancomunidade. Perdeuse a sentencia, ora podían recurrir ao Supremo, recurriron, pois é un punto interesante para que todos os interesados por él se recurriron, si xa está ganado definitivamente, entón pedir a execución de sentencia. Porque senón, onde imos a facer nada se ni siquiera é noso? Vai ser un particular que lle están pegando un alquiler. O sea, todos estes puntos son importantes para que reflexionen sobre cada un, non obcecarnos no que traemos do noso grupo, non, a realidade é esa, e distinguir perfectamente tres cousas. Unha, traballadores preocupados, entendo perfectamente, empresa gestionando, e mancomunidade, que non ten nada que ver ca empresa. Si confundimos eses tres termos, e dous deles, como acaba de dizer, a técnica da mancomunidade, que técnica da mancomunidade? A técnica da mancomunidade se dá unha secretaria interventora que este, ou secretario interventor... Non temos secretaria interventora da mancomunidade. Creo que sí. A mí trasladaronme que sí. A última que sei que estaba de... Sí, pero a mellor hai outra persoa. A mí igual hai outra persoa. Eu as últimas noticias sei que non... Pero outra persoa. Pasa que nos terán que dar conta nunha xunta, nunha asamblea. Vostede sabe que foi altamente, e aparte eu viña a preguntar aquí cando eu lle decía que iba ao presidente da mancomunidade. E sigo pedindo, non se preocupe, vostede, por iso. Bueno, pois sigo pedindo, pero non están facendo moito caso, nós tampouco, pero siga insistindo, por favor. Pero isto que quede claro, e me gustaría que ali, espere, por favor, lle pido, non establecemos un diálogo absurdo. Solamente remato agora, porque tampouco hai moito máis que dicir, é moito, pero non hai moito máis. Con respecto ás interpretacións que vostede di que os nosos técnicos e máis eu facemos mal e os seus a fan ben e tamén a DFCC, lógicamente, pois con respecto a eso, xa vexo que pensamento similar, pero con respecto a eso, decirlle que para eso, se houvese pedido que non lo aclararan, eu vou pedir, como o meu grupo vai non a pedir,
E vou no tren aquí para que tamén teñan a opción de sumarse a esa petición. Que nos aclaren esa situación. E aparte tampouco vou ser desleal. Antes que lo propoña o presidente da mancomunidade, que mellor que o faga como presidente da mancomunidade que facelo pois cada concello, que nos sumaríamos, pois, eu creo que todos, polo que me manifestaron. Entonces, creo que era o momento tamén de poñelo nesa, unha vez que tuvo opción de presentar esa petición, pois presentar outra, que nos aclaren antes de nada o punto de partida. Sí ou non? Entón vostede, que era o que quería decir fai un momento, quere facer o acordo, quere facer unha emenda, porque entendo. Como? Que quere emendar o acordo, quere facerlle... Que acordo? O que eu estou exponendo aquí, que vostede di que se queda corto, que tiña que ser máis grande. Non, eu creo que conste en acta todo o que estou dicindo. Eu supoño que xa está recollido. Creo que conste en acta todo isto que estou dicindo para recordar co tempo que eu dixen isto aquí, igual que dixen xa moitas veces, e sobre todo clarificar que non se confundan cousas por si vostede lle interesa. Se non lle interesa, pois perdoe por facerlle perder o tempo, pero eu creo que era necesario decir isto. Que vamos a ir en contra, non vamos a ir en contra, vámonos a abster, porque non é que non queramos a volteador, pero que temos que saber moitas cousas máis antes. Nos vámonos a abster, co cal pode prosperar a súa moción perfectamente ca nosa abstención. Vale. Eu quería facer unha puntualización. Sí. Preguntarle ao señor Rogelio do Grupo Mixto. Entendo que ou entendemos o noso grupo, que a volteadora sería para a mancomunidade ou sería para a empresa? Para a comunidade. Porque se é para a empresa... É que a volteadora é para a mancomunidade. Consta así na petición. Elaboración de compost para a mancomunidade do Concello Sarro de Barbanza. Estabilización e elaboración de compost. A mí gustaría que fora un pouco máis que se recalcase que sería a propiedade do... Facemos a emenda, si... Claro. Quero dicir, non quero que se entenda que isto vai a ser... Entendo que o que dicir vostede, que non sexa para a empresa. Exactamente. Perfectamente. Que sexa para a mancomunidade. Efectivamente, que é para a mancomunidade, para a mancomunidade dos concellos, que vas a recordar. Que o poñen. Si xa lle dixen que ia petar tamén. Si é para a mancomunidade, nos vamos a votar entonces que sí. Que quede clarísimo o que quero que conste en acta todas as peticións que acabo de facer, porque son moi importantes e me gustaría que se preocupasen por os asuntos que son realmente graves, que son os que fan peligrar os postos de traballo, son os que eu anunciei, non é volteador. Os que fan peligrar os postos de traballo, non engañamos a ninguén, son todos os que acabo de mencionar e que todos coñecemos a estas alturas, non sabe. Eses son. Más que maquillemos, vamos a poñer agora pois un lápiz de ollos que se chama volteadores, pois sí, estaremos un poquinho máis guapos, e a xente incluso, pois, algunha se quedará seducida ante ese novo maquillaxe, pero o problema sigue sendo o mesmo, o que eu lle estou dicindo, que necesitamos clarificar cousas inmediatamente para poñernos a traballar no futuro. Se non sabemos de onde partir, non temos futuro. Xa deixei outro día na comisión informativa e volvo a repetir porque estou totalmente segura de que iso é así. Salvo que vostede, como argumento que eu atenderei encantada, me convenza do contrario. Pero con datos de verdade. Nestes momentos, aquí no noso país temos dúas alternativas. Bueno, temos tres, pero unhas as que nos competen a nós son Sogama e máis a mancomunidade do Cerro da Barbanza. Se tiveramos unha volteadora en condicións, o compost que se realizaría na planta sería de boa calidade. Que non depende para nada, estamos todos que estamos aquí, salvo vostede e non sei se alguén máis que o diga, por favor, sabe que o compost de calidade non corresponde á volteadora. E dito por ele, corresponde a moitas máis cousas, que agora non se vai mirar o lixo que sale, senón como chega ali en orixe, que temos dificultade na separación. Claro que a temos na sociedade, non en Lousame, en todo o
territorio, temos esas dificultades. Se encima, dende o principio que había balteadora, dende o principio nunca hubo compost que reunise e que pasase as analíticas, e non o